Pa aquí vino o 64 e nací en Portugal, un pueblo que se chama Vilariño das Touzas. Pois eu que sei, daquela época había falta de eso e viñas pa aquí, viñas pa un capital, pa comer tiñas, non entendes? Para ganar cartos non, viñas pa encher a barriga e, como aquel que diz, comías tú, comían os teus pais e máis os irmáns. Éramos 8 irmáns, pa aquí viñamos 6, máis os meus pais. Os outros un marchou para Francia, o outro estaba na Mili, e despois veu da Mili e marchou para Francia tamén. Daquela xa había contrabando de café, había contrabando de tabaco, había de vacas, de becerros, de ovellas, de todo. Eso, pois mira, tú ibas ao millor aí ao Piñeiro a 4 kilómetros, e pois traías ao mellor 20 kilos ou 25, levábalos ao Canizo, ou traíalos aquí, e davante 7 pesetas en kilo. 30 duros, 150 pesetas era moito diñeiro, fillo. Ao mellor andabas, botabas unha semana, xa tiñas os teus vicios, xa fumabas. Eran os vicios que tiñamos de fumar, que outra cousa non había, daquela non se sabía de... Ao mellor xuntabaste aí un eso, bebías unhas cervezas, unhas copas de licor café, ou de aguardiente de ervas, ou eso, pero eran os vicios que había. Bueno, bastante, porque aquela non había tratores. Había vacas, andabas con un aradiño aí, con 13 anos xa traballaba ali, xa andaba ali coas vacas, ibas, porque daquela non é como agora, tú agora, un rapaz dice, tens que ir coas vacas, vai tú. Bueno, despois de aquí marchei para Francia, con 17 anos, casi 18. Faltábanme 2 meses para cumpliros. Cheguei a Francia, estuve ali, claro, non estaba... Era menor de edad, encima ali en Francia, eso de edad era aos 20 anos daquela. Entonces non podías... Pero bueno, alá trampeando e todo, alá fui traballando. Ali estuve, marchei no 68, a final do 67, e estuve hasta o 73. Ali traballei na construcción. Aquí entendías tú coa xente, aunque eu viñera de aí, éramos todos veciños, o sea, todos nos entendíamos. Pero ali, claro, vas de aquí, un chaval de 18 anos, a pouco máis sin cumplir, é que meteste ali, menos mal que eu tiña ali meu irmão, e, bueno, e fomos arreglando, e fui moita xente. Eu ainda traballei con dous, un madrileño e outro vasco, que eran escapados da guerra. Bueno, aquí, daquela, bueno, despois xa empezaron a marchar para Barcelona, para o País Vasco, aí xa Madrid, daqui en Madrid hai poucos. Mais ben Barcelona, que eu teño en Barcelona hai cuñados, irmãos da miña muller, hai polo menos 6. E despois no País Vasco, daqui tamén hai bastantes. Pero claro, era a única esa que había. Ou Francia, despois xa empezou a abrir a migración para Alemania, para Suiza, para Chile, sí. Bastante. Hai, de feito, hai un rapaz aquí que está en Chile. Pois eu que sei, daquela se ve que é para Argentina tamén. Moitos, ainda hai algún de aquí alá en Argentina. Porque, claro, ahora ainda está coa migración, claro, nos tamén fomos emigrantes, hai que reconocer esas cousas que non se pode, pero claro, eu aí, por ese lado non opino, porque eu tamén fui emigrante e tamén me gustou que me trataran ben, sabe? Aquí, por mira, eu vim no ano 73, porque, claro, eu son portugués así, bueno, teño nacionalidade. Pero aí chegou unha época que os que non tiñan a mile feita non lle renovaban os papeles, entón tuve que me vir. Entón vime, fui á mile, isto foi en xaneiro, en maio xa me chamaron para a mile. Encima vim un ano retrasado, pasa que non te facía nada, porque ao ser vires voluntario, non vires eso, pois... Fui á mile, fui herido na mile, estuve máis tempo no hospital que facendo o exército, e, bueno, dali salí, xa me jubilaron, e, bueno, aquí estou.